Centos de traballadores do metal volveron saír ás rúas en Vilagarcía e Pontevedra, ademais doutros puntos da provincia, para secundar o segundo día de folga do sector. Os sindicatos cualifican como un éxito o apoio á convocatoria. Ben, esta segunda xornada foi un éxito como a anterior, estivemos en todos os polígonos pechando, e está claro que é unha demostración de forza de cara ás próximas movilizacións que están plantexadas para este xoves e para o día 28 se a patronal non retoma esta situación. Prácticamente o sector do metal de Pontevedra podemos asegurar que o 100% está paralizado, igual que na primeira xornada. Dende a CIGA valoramos moi positivamente a contestación que están dando os traballadores a este conflito. O sector estivo paralizado case na súa totalidade, pero aínda así os manifestantes realizaron piquetes nas fábricas. Ben, a verdade que a actividade é pouca, os traballadores que están dentro das empresas, obligados polos propios empresarios, coaccionados polos propios empresarios, entenden perfectamente no momento que se lle explica, entenden perfectamente cal é a situación, e así mismo salen e moitos deles incluso se unen a nos propios piquetes, algo que é de agradecer, evidentemente, estamos loitando polos seus dereitos. Dende os sindicatos denuncian que a patronal non se está tomando en serio as negociacións e que as súas propostas son moi baixas. Culpan os empresarios da situación que atravesa o sector e de botar gasolina ao lume. Estános absolutamente Enrique Mallón e Asime tomando o pelo, algo que non vamos a permitir. A demostración de forza a temos hoxe aquí, igual que en Pontevedra, como pasou en Ence, e igual que en Vigo, na feria de Mindtech, que nin sequera tuvo a pouca vergonza de intentar salvar a súa feria. É responsable de todo o que está pasando. As peticións do sector son as mesmas, aumento de salarios e mellora das condicións laborais. Non, como vai haber un avance se está pedindo un 444 con unha cláusula de revisión salarial, el está dando un 233, incluso por debaixo do ANC, que a propia patronal firma cos sindicatos en Madrid e aquí está tomando pelo, que é para a foto. Simplemente o ANC é para unha foto. Non, a patronal ten que ser consciente do que está facendo. E despois, todo o que pase son absolutamente responsables. Non pode precarizar todavía máis os traballadores. O sector ten convocado unha nova folga para o día 22. Advirten que se a patronal non se toma as negociacións en serio, as súas movilizacións irán a máis.